Ola a todos e todas. Alguma vez parastes a pensar de que estades feitos? Ou de que está feito un can? Ou unha árbore? Pois hoxe imos facer unha viaxe alucinante para descubrir o segredo mellor gardado da natureza. Como se construe a vida, peciña a peciña. Preparados e preparadas? Imos aló. A ver, imos pensar un pouco. Que diferencia, por exemplo, a un verme dunha pedra? Porque decimos que un está vivo e a outra non? A simple vista parece doado, pero cal é o verdadeiro truco? Que é o que fai que algo este de verdade vivo? Pois a ciencia danos a clave con dúas respostas. A primeira é que todos os seres vivos fan tres cousas fundamentais. As funcións vitais: nútrese, ou sexa, come, relaciónase co que o rodea e reprodúcese. Pero a segunda é o segredo de verdade. É que todos, absolutamente todos, dende unha pulga ata a balea máis grande, estamos feitos da mesma peza básica. E esa peza chámase acelmia. E aí é onde imos centrarnos. Porque para entender como se monta un ser vivo, hai que comezar polo principio de todo, polo seu ingrediente secreto, polo seu ladrillo máis pequeno e importante, a célula. E pensade nisto, A célula non é unha peza cualquera, non. É a cousa máis pequena que existe que xa está viva por sí mesma. É como un ser vivo en miniatura que pode facer todo o que necesita para sobrevivir. Vaya, un auténtico superhéroe microscópico. Pero ollo, que non todas as células son iguais. Digamos que hai dous modelos principais. Por un lado, as procariotas, que son como un apartamento pequeniño, un estudio. Mais sinxelas, máis antigas, e coas súas cousas, o material xenético, así, todo espallado. E logo están as eucariotas, que já son como un chalé de luxo, moito máis grandes, máis complexas, e con todo superordenado nunha habitación principal que se chama núcleo. Os animais e as plantas, por exemplo, estamos feitos deste segundo tipo de células. Moi ben. Entón, xa temos o noso ladrillo fundamental, a célula. E agora que? Cantos fan falta para construir algo? Con un só chega? Ou se cadra necesitamos millóns? Pois esta pregunta, mirade, divide todo o mundo dos seres vivos en dous equipazos. No primeiro equipo xogan os unicelulares, unha soa célula que ten que facelo todo. É como unha persoa orquestra, busca a comida, móvese, reprodúcese, todo ela soa. E no outro equipo estamos nós, os pluricelulares. Nós somos máis como unha cidade xigante con millóns e millóns de cidadáns, que son as células, traballando todas xuntas e coordinadas. A diferenza, como podedes imaginar, é brutal. Pasamos da sinxeleza dunha bacteria, que é unha súa célula vivindo a súa vida, a máquina tan incrible e complexa que é un raposo. A pregunta é, como é posible pasar de algo tan simple a algo tan complicado? Cal é o truco da natureza? Pois imos descubrilo agora mesmo. Mirade, para construir algo tan complexo como un animal ou unha planta, a naturaleza non o fai todo de golpe. Non, vai paso a paso, nivel a nivel. É como a xogar cun xogo de construcción. Primeiro xuntas as pezas pequenas para facer algo un pouco máis grande. E así todo o tempo. O primeiro nivel chámase tecido. Imaginade que xuntamos un montón de células que son iguais e que teñen a mesma misión. Pois iso é un tecido. Por exemplo, se xuntamos moitísimas células dos músculos, creamos o tecido muscular. E para que sirve? Pois para movernos. Exacto. É como se fosen un equipo de especialistas. Todas as células dese equipo teñen o mesmo traballo e colaboran entre elas para conseguir un obxectivo común. Todas a unha. Subimos outro chanzo na escaleira. E que pasa se agora xuntamos diferentes equipos de especialistas? É dicir, se xuntamos diferentes tecidos, pois que creamos un órgano. O corazón, sen ir máis lonxe, é un órgano. Está feito de tecido muscular para bombear, de tecido nervioso que lle dá ordes e doutros máis, todos traballando xuntos. Iso é, se un tecido era un equipo, un órgano é como un departamento enteiro. No departamento corazón temos o equipo de músculo ou equipo de nervios, todos colaborando na mesma oficina para facer un traballo moito máis grande. E ollo, que isto non é cousa só dos animais, As plantas tamén teñen órganos, claro que sí. Unha folla, por exemplo, é un órgano xenial. Ten tecides por fora que a protexen e outros por dentro para fabricar o seu alimento coa luz do sol. A raíz e o talo tamén son órganos.
Xa case estamos no cumio. Cando varios órganos, ou sexa, varios departamentos, se xuntan para unha misión aínda máis importante e complexa, como pode ser digerir a comida, pois forman un sistema ou un aparato. E con isto completamos a nosa analoxía. Os sistemas son xa a empresa enteira. O sistema digestivo, por exemplo, ten o estómago, os intestinos, o fígado, un montón de órganos traballando xuntos para que a empresa corpo teña enerxía e funcione a perfección. E cando todos eses sistemas, todas esas empresas, traballan a vez, xuntos como a unha orquestra perfectamente afinada, entón sí que chegamos á obra mestra final. E aquí o tedes, o resumo de toda a nosa viaxe. É unha escaleira de construcción. Empezamos co máis pequeno, a célula. Un montón de células xuntas forman un tecido. Varios tecidos crean un órgano. Un grupo de órganos fai un sistema. E todos os sistemas xuntos que crean? Pois o organismo, un ser humano, un can, un árbore, así de increíble. E para rematar, deixo-vos cunha pregunta para que lle dedes voltas á cabeza. Se todos os seres pluricelulares, dende un piñeiro ata unha balea, se construen coas mesmas regras, co mesmo libro de instruccións, por que son tan distintos? Por que hai esta variedade tan incrible de vida? Pensade bo ben, porque disto imos falar na clase. Ata logo!